Existe unha maneira consciente e responsable de consumir e as súas bases xa están asentadas. Os argumentos que sosteñen esta idea foron presentados no primeiro curso de Economía Alternativa e Solidaria organizado pola cooperativa Panxea de Comercio Xusto. É o primeiro curso que facemos de Economía Alternativa e Solidaria. Panxea leva 16 anos traballando en cuestións de Economía Alternativa e Solidaria, desde o comercio xusto, o consumo responsable ou a soberanía alimentaria e últimamente tamén en finanzas éticas, e de algún xeito queríamos que a universidade, que é o espacio que en teoría está especializado na reflexión, no debate, tuvera un espacio para debatir sobre o que está a acontecer a día de hoxe coa economía en xeral e as alternativas que estamos ofrecendo desde a economía solidaria, desde todos eses eidos de traballo, desde o comercio xusto, desde o consumo responsable, desde as finanzas éticas ou desde calquera outro tipo de cuestión económica na produción, na distribución, no consumo ou na financiación. O encontro sobre a economía solidaria presentou as alternativas que están en marcha en Galicia arredor do consumo consciente e responsable. Múltiples proxectos relacionados co comercio xusto, o cooperativismo, a agroecoloxía ou o software libre foron presentados na USC a todo o público que acudiu a estas xornadas. Todas as propostas formativas que se organizan dentro do noso servizo son abertas á sociedade en xeral. Ben é certo que o principal público que temos é o estudantado e tamén a nosa intención é incidir fundamentalmente no estudantado, xa que entendemos que son propostas que favorecen a formación académica que os alumnos e alumnas poden adquirir na Universidade de Santiago de Compostela. Neste caso, o contido fundamental foi a presentación de modelos económicos alternativos ao actual, baseados na solidariedade e no respeto ás persoas. La economía solidaria justamente es un enfoque de la economía en la que realmente lo que se tiene en cuenta son las personas y la sostenibilidad ambiental. Es decir, es como decir, la economía convencional lo que tiene como prioritario es la maximización del beneficio y a las personas tiene como recursos, justamente se llama recursos humanos. Entonces nosotros le damos la vuelta al término y decimos no, que el fin son las personas, las necesidades humanas y que el medio es justamente la economía, la rentabilidad económica. Ao longo de toda a fin de semana na que transcorreron as xornadas, os máis de 80 asistentes coñeceron esta outra forma de facer as cousas, un plantexamento que parece respostar os errores que amosa o modelo actual. Estos 3 años de crisis justamente no solamente se ha mantenido, sino que ha crecido la economía solidaria y además está dando alternativa justamente a muchas empresas que están cayendo, a muchas situaciones que están fracasando. Entonces, en cambio, economía solidaria hemos creado un instrumento que es de banca ética, en la que podemos dar crédito, justo lo que la economía convencional no hace. Estamos creando unos espacios de mercado social donde nos estamos intercambiando realmente los servicios y productos para poder generar este tipo de economía, y eso está ayudando a que muchas de las empresas, iniciativas económicas que estamos un poco en este sector están justamente no solo funcionando, sino justamente creciendo. En este modelo que semella esperanzador, están a entrar cada vez máis e máis sectores. Nos estamos dando cuenta que está entrando en economía solidaria, ya sea el turismo, a través de turismo responsable, el comercio justo, está entrando la comunicación, agencias de comunicación, están entrando tema industrial, están entrando temas de consumo, de agrupaciones de consumo. Cuando empezó siempre unido a lo mejor a más a la inserción social, al apoyo a las personas vulnerables, pero realmente se está asociando ahora economía solidaria a muchas cosas. O comercio xusto é un claro exemplo de economía solidaria e responsable. A cooperativa Panxea, organizadora das xornadas, desenvolve a súa actividade neste eido, loitando pola consecución dun comercio consciente e equilibrado. O comercio xusto e o consumo responsable, que en realidade son dúas caras moitas veces dunha mesma moneda, o que pretendía en orixe era un pouco cambiar esas relacións comerciais inxustas entre o norte e o sur. A día de hoxe creemos que pode haber un comercio xusto que tamén pode ser norte-norte e que tamén debe ser sur-sur, porque entendemos que non é só facer un comercio xusto para pagar o que se debe polo café ou pola importación do cacao. Non tería sentido traer un cacao de comercio xusto se logo llevamos a poñer leite que non estamos pagando dun xeito xusto, ou non tería sentido o mesmo co café ou cos servicios que pagamos habitualmente. Dentro das súas actividades, a cooperativa Panxea dedica un espazo á concienciación e á difusión do consumo responsable.
Neste senso, decidiu organizar as xornadas de economía alternativa e solidaria para chegar á poboación un concepto que aínda é para moitos moi descoñecido. Eu creo que hoxe en día a realidade do coñecemento da problemática en torno ao consumo é algo que non solamente ten próximo o estudantado, sino en toda a sociedade. En cuanto ao coñecemento das propostas que as entidades fan, eu creo que sí que hai un descoñecemento da cantidade de propostas que se están a facer, de aí que queiramos acercarllas como un elemento máis de traballo ou de participación a través dunhas xornadas deste tipo. A presencia na universidade, que é simbólica tamén, a través dun curso como este, pode facer que moita xente vaya levando tamén os seus lugares de orixe, as súas facultades, porque poden ser desde dos ámbitos máis diversos. Teremos aquí xente que traballa en temas de agrónomos, peritos, ingenieros, a xente que traballa en económicas ou en empresas, ou a xente que ven do mundo do dereito, da sociología, etc. E pensamos que cada facultade ou cada rama do pensamento ou do traballo ou da economía teñen algo que aportar a ese outro mundo que queremos construir entre todos. En una situación de crisis yo creo que lo que nos estamos dando cuenta es que el sistema capitalista va directamente a un callejón sin salida. Decimos que la economía tal como está montada es suicida y que lo que antes éramos unos utópicos, unos iluminados de que qué estamos diciendo con la economía que tenía que manejarse a nivel humano, justamente es más real, es más concreto, está ayudando a las personas y está haciendo que las personas no tengan que salir de su actividad normal y poder cubrir las necesidades que realmente se están haciendo.